E para que se vexa que o poeta creou escola ou que a súa obra sigue contaxiando ou sigue chamando a atención, sempre están connosco todos estes anos nenos do colexio de Paradela, en este caso sete rapazas e rapaces que, acompañados pola súa profesora Lixia López López, pois están aquí para lernos anacos da obra de Manolo Rodríguez. Os sete participantes situádevos xa nos vosos lugares e cando queirades empezades. Buenas tardes. Xa temos eso disposto para despois. Adiante os rapaces de Paradela. Hoxe presentamos poemas populares galegos publicados por Edicións Celta do ano 1968. O criado namorado. O autor adica este poema á súa avoa dona Concepción López. Unha noite de luar, cando as estrelas teibas bailaban á muiñeira no ceo refluxente, garrafeaban dous novos devagar, baixamentes. Era un mociño novo, vivo como un lebre, e a rapaza fermosa como as pedras do Ourem. Xunto dos rapaciños parolaban alegres, collidos das mouciñas, arrolados no verde da fresquiña ribeira naquel mes de setembro. As vellas estrelas ollaban indiferentes os dous namoradiños dende illas serenas. Os vellos cantareiros, na escuridá solenes, tenteiraban pros mozos cantiguiñas de aneles. Os ronquiños de luz espallaban na mente feixiños luminosos naquel pazo de reis. Só un río pequeno que corría ca febre de bicar outros chaos ía sen lle dar nombres. E o rapaz namorado de abril 17 falou desta maneira, o líquido corrente. Lugo, Lucus Augusti, amurallada e forte, primado dos romanos, terra brava. Cidade conciliar, sen medo á morte, contra as forzas que Muza comandaba. Do Maino Miño, pendurada ao norte, quería o feudal terte por escrava, por arriscada, valente. A túa sorte, a castañeira axiña la trocaba. Pazo de Jesús Sofia, nobre asento da celestial virxe dos ollos grandes, de San Froilán, fidalgo, berce sacro. Ás túas portas pido valemento para que o meu corazón ferido sane as dor dos emigrantes cun milagro. Santiago de Compostela. O sagro pobo do milagro nado, cidade de feitizos, Compostela de Santiago, glorioso brexo estrada. Quixo afogar o mouro a túa estrela triunfadora, aconden ao teu lao santos e bispos. Cunha mesma areia, o labrego, o meniño e o cruzado, nobres de Francia, reis de Castela. De Xismel esperanto bon goberno, que o esplendor igualase de Roma. Nesas pedras Mateo pon eterno cos seus anos e a pósteres a vir, e a teu poeta as normas de Galicia Ricardo Novo por vir. Noraboa aos rapaces e rapazas de Paradela. Gracias ao Colexio de Paradela representado por Ligia López López por esta sempre interesantísima aportación que revive a Manolo e a súa poesía e que evidencia que tamén, especialmente na terra de un sempre máis difícil o recoñecemento, que tamén Manolo é profeta na súa terra.